parece comenzamos ya, que está na orde do día. Como ustedes saben, en pleno que inclúe dúas... Por todo iso, nos pensamos que estamos a presentar un peche de exercicio que, si fose un comportamento generalizado conxunto das administracións públicas españolas, farían que España estivese moito mellor en termos de déficit público e de necesidade de endevedamento do que está na actualidade. Remítome aos informes das axencias internacionais que, cando falan da credibilidade do país, céntranse fundamentalmente na capacidade das comunidades autónomas de cumprir os seus acordos de déficit, nunhas circunstancias na que o Estado boa parte do seu déficit o que fai é transferirlo ás propias comunidades autónomas. En definitiva, nos pensamos que a execución orzamentaria o ano pasado por parte da Xunta de Galicia foi óptima, no doble sentido, insisto, de que o que estaba da súa man, por exemplo, ingresos, o nivel de execución foi próximo ao 100%, ao mesmo tempo os gastos axustáronse debido aos recortes no sistema de financiamento das transferencias finalistas de outras administracións, cun resultado que nos pon dentro do Pacto de Estabilidade, pero tamén gastando todo o que a Xunta podía gastar. E dai derivanse moitas consecuencias boas para o país, desde a capacidade de endebedarse nos mercados financeiros a menor coste, ata o pago aos proveedores, que, a diferencia do que está a ocurrir noutras comunidades autónomas, en Galicia está a dar unhas das tasas máis elevadas en todos os sectores, incluído o sanitario, de cumprimento deses pagos obrigados por parte da Xunta. Por tanto, nós, como Grupo Popular, o que consideramos é que, afortunadamente, nestes momentos, o futuro do sector eólico ten moita máis garantía, ten reducido as incertidumes que acompañaban o anterior concurso eólico, con independencia dos avatares xudiciais que, por outra banda, non están pechados, ou por sentencias que se poidan producir que aínda non son sentencias firmes.